No estaba todo el rato. Perfecto, te andan de ahí. Ponte escaso. Entraron os champles, que vos din? A ver, dale. E daba a túa voz, se podes, un momentiño. Por aí. Sí, hola, hola, hola. Sí, Quiero tener a... Oh, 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 oh,
visto me gana. Podemos corregir duas cousiñas, Lau. Que tiña máis autocoutro, que vai máis... Eso foi por non mirar para ti. Fago outro tema. Marore
bonito. Joder, que non entraches aí. Contratada. Para ver, a comer, a comer. Os funerais tamén, Aí, secas empanadas, si queredes por aí. O sea, teño todas as imaxes volcadas. Teño que coller as que Porque non se vexa tanto. Se non dá algún problema, desenchufas atrás o alimento de No, por el brazo. algo para elas e despois pois ir como Estamos rajando ahora non pode ser. Isto non. O que si Mercedes unha jefa maravillosa, O sea, algo que eu nunca vin algo así. Pajadoriña. A ver, a vida sube, tamén podía pajar un pouco máis, pero bueno, tampouco lle temos por que dicir nada. Aí está. ¿Qué pasa? ¿Qué te parece? ¿Para qué fue? Porque es una emoción seria. Bueno, casi, ¿no? Vamos. Te tento, Carlaína. Vamos passar,
digo, paramos. Sí, sí que está chulo. Bueno, ainda ahora falta un cacho para microfonear, que hai que meter casi todo outra vez. Sí. Sí, o de Mercedes e o de Mónica. Vale, tiramos, sí. Que facemos? Montamos? Collede sábanas da miña casa, collede sábanas... Si, de feito estar vallando otra vez. Ai, sí, bueno, vamos a tentalo, e se non xa pa casa todo o mundo que... Sí, está cayendo otra vez, sí. Es lluvia fina. Pero muy fina, porque... Sí, pero vai ir a máis. Un chocolatillo, mira esto. Un chocolatillo. O un caldo. Mira esto. Así es una maravilla. Así pues se va. Está todo, ¿no? ¿Ustedes todo? Sí. ¿Preparadas? Sí. Seguimos, ¿no? Porque xa despois disso sorrío.
de ferro en mar. Dale 5 minutinhos, cambiamos as profesións e sempre atrás. Vale, cando queirades. Cando queiras, Mestre. Alle Wege zum Kaufhof. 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 Se non fose ese trémulo e suplicante reclamo ou un cuadrilátero dunha perplexa competición, se non fose transacción, mendicidade ou mendacidade, se non fose unha alianza, se non fose un escenario, se non fose unha gozada contenda de poderes, bisutería, disposición de roles, comportamento e delación, se non fose un milagre ou tamén un fastidio, negocio transparente, imposto de efectivo, se non fose un conforto de prezo discutible, inmediatez ou impostura con máis altas aspiracións, se non fose unha cousa, se non fose unha carga, acceso directo a información privilexiada, se non fose o abraio dunha política colonialista, se non fose debilidade, pero sobre todo indelebilidade, eu tamén me deitaría contigo. Quero unha lingua que non falase aínda ninguén, que non poida actualizarse con meros símbolos e sinais, que flote no líquido uterino. Ten a dignidade de non esmar na miña privacidade entre os meus farrapos,
Non me apuñalará nas costas ao pasar unha lingua de 1000 palabras que non traduza como pranto os soños de onte a noite guardada para narrar. Que flote no líquido terreno. Agochaste nos meus peitos que non tocan marca de dentes. Se ergues a cabeza coa pel seca sendo xuria. Os meus dedos ábrense co aguillón picudo do aloe verde e picante. Entra nos teus pantalóns e foxes polas rúas da cidade berrando. Unha muller innota fora de control.
Saco mi cruceiro.